compañeiras e compañeiros, emprego, salarios e pensións dignas. Este 1 de maio, Día Internacional da Clase Traballadora, volvemos demandar nas rúas unha saída galega e xusta crise. Dúa crise que as políticas do Goberno do Partido Popular, na Xunta, e do PSOE Unidas Podemos en Madrid están volvendo a converter nun verdadeiro saqueo contra o noso povo, en contra da maioría social que representamos as clases populares e os traballadores e as traballadoras. Demandar emprego na comarca de Vigo pasa por revolvernos e actuar diante da desfeita industrial que sigue avanzando e que se traduce na desertización da nosa base productiva e dunha cada vez maior dependencia do sector servicios marcado pola temporalidade, pola inestabilidade e por peores condicións laborais. Mentras uns compiten por luces LED e outros por instalar sinais do xacobeo, a cidade de Vigo, que é o motor da nosa comarca, continúa a perder pulo industrial. Os últimos datos da EPA, que acaba de sair recentemente da Enquisa de Poboación Activa do 1º trimestre deste ano, deixan claro que estamos aínda moi lonxe da anunciada e tan cacareada recuperación. A día de hoxe, nesta cidade, aínda non se logrou recuperar o mesmo nivel de ocupación que había antes do inicio da pandemia do coronavirus. E o que aínda é máis preocupante é que temos 6.800 empregos industriais menos dos que había hai apenas 3 anos. E o futuro da cidade e tamén da nosa comarca non pasa por converternos nun parque temático de turismo de excursión. O futuro de Vigo será industrial ou non será? Vemos tamén como a cacarexada reforma laboral non só non permitiu recuperar os dereitos que nos roubaran coas anteriores reformas, senón que tampouco está a frear de verdade a crecente precarización laboral. E por último, por iso neste último trimestre, en estes apenas meses, hubo 2.300 contratos temporais máis, 2.300, e 2.200 contratos indefinidos menos, que no remate do ano 2022. E estes datos son moito máis que cifras nunha estadística, son o retrato claro e rotundo da grave situación laboral, social e productiva que estamos a atravesar. Por iso que dende a CIGA, como primeira forza sindical, exiximos que tanto a Xunta de Galiza como o Goberno español despreguen con determinación políticas de apoio ao tecido productivo e que amplíen a cobertura social. Vemos como o sector naval continúa tocado de morte, cunha ocupación ridícula e sen carga de traballo que asegure o seu futuro. E xa non decimos o futuro a longo plazo, estamos a falar de medio e corto plazo. E a automoción continúa atravesando enormes dificultades mentras aumenta o risco da deslocalización cara a outros territorios. As consecuencias desta crisis non podemos volver a pagalas ás clases traballadoras e populares. Compre unha reacción enérxica dende o público para garantir o emprego e os salarios. En ese sentido, consideramos inaprazable a posta en marcha dun plan de reindustrialización da nosa comarca que evite a desertización da nosa base productiva e a destrucción do emprego. Unha posta que, lamentablemente, non conta cos compromisos orzamentarios concretos, nin cos presupostos da Xunta de Galiza, nin tampouco no Estado español. Porque, compañeiras e compañeiros, non imos renunciar nunca, nunca con mayúsculas, o dereito a poder vivir dignamente do noso traballo na nosa propia terra. Non imos quedar impasibles mentre a asignación de uns e de outros fan que Vigo e que Galiza quedemos atrás. Non imos permitir que nos roben o presente nin que nos deixen sin futuro. Non vamos tragar
con ter que seguir escollendo entre precariedade, desemprego ou emigración. Compañeiras e compañeros, diante desta situación non cabe a resignación. Non podemos instalarnos na pasividade ni na desesperanza. Temos que empuxar entre todos e todas un novo horizonte no que recuperar dereitos e avanzar na mellora das nosas condicións de vida e de traballo. Sabendo que, como nos lembra a orixen histórica deste 1º de maio, nada nunca nos foi regalado, nunca, que temos todo por gañar e que a loita é o único camiño. E sabía moi ben o noso querido compañeiro Agustín Malvido, que foi o primeiro secretario comarcal da CIGA en Vigo, tristemente falecido a inicios deste ano, pero que nos deixou un enorme legado de loita a favor da xustiza social e tamén dos dereitos de Galiza como nación, e a quen hoxe sentimos moi presente nesta manifestación, a que nunca faltou. Por iso, afirmamos de maneira rotunda que sí hai alternativas políticas inútiles e impotentes dos partidos estatais, que sí pode e debe haber unha saída galega e xusta a esta crise, pero que esa alternativa temos que facer avanzar desde abaixo, metro a metro, coa loita organizada, con movilización, con conflicto, sumando cada vez máis clase traballadora ao modelo sindical que encarnamos a CIGA, ao sindicalismo nacionalista de clase, asambleario de contrapoder, na certeza de que unha CIGA máis forte fai moito máis forte ao conxunto da clase traballadora galega. Que facer avanzar a CIGA tamén neste ano de eleccións sindicais é o peor disgusto que lle podemos dar ao empresariado explotador, que unidas e unidos nun proxecto sindical firme, combativo, insobornable, como que representa a CIGA, seremos imparables. Decía Bertolt Brecht que a revolución fase nos calexión sin saída. E por iso, a quen intenta arrinconarnos na miseria, aqueles que nos castigan con políticas antisociais envoltas en papel de regalo, de cinismo e mentira, a quen insisten en ignorar as nosas reivindicacións, temos que reaccionar con toda a nosa forza para avanzar sin pausa e sen medo cara a unha sociedade xusta, igualitaria, radicalmente democrática e libre de toda forma de explotación que só poderá nacer nunha Galiza independiente e socialista. Compañeiras e compañeiros, avanta loita obreira, viva o 1º de maio, viva a CIGA, viva Galiza Ceibe socialista.